Pois, boas tardes aos presentes das parroquias veciñais, camiñantes peregrinos, turistas e provisionais. Nós somos titiriteiros cómicos profesionais. O nome da compañía, Teatro Fantoches. Vai. E vimos por unha derrota do camiño meridional andando na bicicleta, pelexando co pedal para representar aquí as pombas de Carboeiro. Un road movie medieval. Le da dos amores le da. Me cago na túa! Non é corrente, non é moi habitual que alguén a estas horas pola rúa principal. Cando estivo ben limpiño descendeu do celestial un anxiño coas follas da reforma laboral. Da reforma laboral. Da reforma laboral. Pois ti non te preocupes que todo iso te res. Pero ti polo favor, que cousiña me darás? Oi, a cousiña que che dou creo que che vai gustar. Poderás ti a miña alma cando remates levar. Necesario non me foi o Ciprianillo usar, mas se non fose por el, non sería quen de usar a encontrarme co demo e facelo negociar.